Existen varios tipos de contos dixitais interactivos, dependendo da interacción que ofrecen. Contos con actividades integradas. Contos con opcións de elección. Contos con sons, música e elementos para explorar. E contos con preguntas integradas. Vantaxes e desventaxes dos contos dixitais interactivos. Vantaxes: melloran a comunicación, vocabulario e habilidades dixitais. Permiten personalizar a aprendizaxe segundo estilos e ritmos. Estimulan a imaxinación, creatividade e participación. Facilitan almacenamento e actualización. Desventaxas: distraccións, dependencia da tecnoloxía e perda de atención. Requírese dispositivos electrónicos e conexión a internet. Problemas de saúde por uso prolongado. Custos elevados e dificultades de accesibilidade.